Imaginade estar en Londres. Estás vendo un partido de fútbol inglés e un dos dous equipos erra unha ocasión a porta vacía. No canto de escoitar o mítico "Fuck!" Escoitas "Cajo en diola na cona que me botou!". Hola, benvidos e benvidas a un novo vídeo de Fica coa bola. Hoxe falamos dun equipo modesto, de barrio, case que MDLR deses. Concretamente, o único equipo galego que xoga fora de Galicia, non si, Borja? Efectivamente, Anxiño, hoxe vimos a falar da fermosa historia do Fútbol Club Deportivo Galicia, un equipo galego afincado no norte de Londres que compite actualmente na Combined Counties Football League, algo así como o sexto nivel do fútbol semiprofesional a nivel inglés, que abarca dende a novena ata a 11ª división. Ademais, este Deportivo Galicia estivo a piques de se converter no primeiro equipo de fora de Inglaterra en participar na FA Cup, a competición máis antiga do fútbol. Se hai galegos na lúa, como non os ía ver na Liga Inglesa? Pará, fica coa bola, guacho. Esta é unha historia de emigración, como a de moitos galegos e galegas, algo que vai da man de Galicia dende os comezos. Prácticamente en todas as familias galegas hai polo menos un membro que tivo que marchar a buscar vida fora. De feito, é un dato que nunca se puido comprobar, pero segundo o arquivo histórico, Galicia é a única nación europea que nun momento da súa historia tivo máis habitantes no exterior que nela mesma, arredor dos anos 50-55. E precisamente da emigración naceron na década dos 60 equipos formados por xente galega, como Galicia Aragua en Venezuela ou o propio Deportivo Galicia do que hoxe falamos. No ano 1968, como todas as historias de fútbol inglés que se precien, nacía arroupado pola calor dun pub o equipo do Centro Galego de Londres. Hai moitos deste tipo de espazos sociais e culturais galegos por todo o mundo, formados precisamente por emigrantes do noso territorio. Neste caso, establecéronse no noroeste da capital británica. Todo el mundo conoce a alguien que ha emigrado alguna vez y esas historias que no son muchas veces las más bonitas de contar, pues que están reflejadas en este equipo. Uns anos despois da súa creación, a entidade uniuse a outra chamada Deportivo, constituindo e rebautizando o equipo co seu nome actual de Fútbol Club Deportivo Galicia, con reminiscencias evidentes ao Deportivo da Coruña, ao ser moitos dos seus fundadores nados na cidade herculina. Por este motivo, nun primeiro momento, este conxunto estaba formado na súa totalidade por futbolistas emigrados da Galicia. Actualmente, a porcentaxe baixou ata un 75% dos xogadores do Estado, pero nas súas filas hai agora xente de todo o mundo, como marroquís, portugueses, iraquís ou incluso propios británicos. Como se di sempre, os comezos foron moi complicados. No fútbol amateur hai unha serie de exixencias administrativas moi duras que obrigaban ao equipo a ter unha estrutura case profesional, con sala de prensa, bar, unhas instalacións deportivas acordes, etc. O ir da man co Centro Galego de Londres, a Xunta de Galicia aportaba unha cantidade económica para apoiar o equipo e tamén conseguiron posteriormente o patrocinio dun banco inglés. Aínda así, o equipo pasou por moitas dificultades. De feito, nin os xogadores nin o staff cobran, máis ben todo o contrario. Son eles os que ata máis ben pouco permitían ao equipo ter algo de folgura costeando a súa propia ficha. Despois duns anos duros, o cambio chegou cando en 1995 se fusionaron co España Athletic, outro conxunto da cidade do norte de Londres. Ademais, pasaron de xogar os domingos para facelo os sábados, o que nas illas marca a diferencia entre o fútbol máis pachangueiro e o amateurismo máis serio. Esa de mediados dos 90 foi a mellor tempada do club, que logrou o triplete de todas as competicións nas que participou e ascendeu á primeira división da Middlesex County Football League, a 11ª división do fútbol inglés. Pero non só é fútbol, senón proxectos de vida. Dende a súa fundación, o equipo pretendeu a adaptación dos recén chegados, procura de traballo, axuda co idioma. Hai xente que, por exemplo, conseguiu un posto de traballo, como por exemplo camareiro, grazas a contactos co clube, e outros que colleron soltura no inglés ao ter que falar obrigatoriamente este idioma, xa que o castelán e o galego están prohibidos. Dende logo, é un respaldo para todos os emigrados que marcharon a Inglaterra na busca dun futuro. Y claro, los que nacieron aquí tienen más contactos así a trabajos y a gente a intentar ayudar a los que vienen en España. Así que sí, mucho más que un club. No solo es fútbol, es a nivel de amigos.
tamén, non só fútbol. É evidente que o Deportivo Galicia é un equipo completamente distinto ao que se coñece como habitual no fútbol inglés. Isto tradúcese incluso no seu estilo de xogo. Lonxe do característico fútbol á inglesa de colgar balóns ao área, os adestradores pretenden que os seus despreguen un fútbol máis combinativo a un ou dous toques. Antón Fernández, dianteiro do equipo e exxogador de categorías rexionais galegas para conxuntos como o filial do Ourense, contou en diversas entrevistas que nun principio aos rivais lle sorprendía ese estilo de xogo e acadaban resultados positivos, pero que agora xa os coñecen e teñen que reformular un pouco o seu plan. Es muy parecido al español, tiki-taka. Todos los equipos contra quien jugamos siempre nos dicen, bueno, pues enhorabuena por el estilo en que jugáis, nos encanta el estilo en que jugáis, porque aquí el estilo inglés es muy bruto. There is a very specific way of football that we play. Na tempada 2006-2007, o equipo e o seu rendemento acadaron un punto crítico. No momento máis baixo da súa trayectoria, o exfutbolista e actual adestrador Leo de Cabo colocou as botas e decidiu coller o peso do corpo técnico. Foi unha figura chave para rescatar o equipo cando estaba a piques de desaparecer. Natural de Camariñas, encárgase agora tamén de levar as contas e manter o equipo con pouco máis de 30.000 euros cunha estrutura de 3 equipos, xa que ademais conta con un filial e un equipo de veteranos. O propio de Cabo elaborou no 2012 un plan a 5 anos vista cun obxectivo claro: participar na competición máis antiga do mundo, a FA Cup. Esa iniciativa contou cun incentivo a maiores, xa que a entidade recibiu da propia Federación Inglesa o Charter Standard, requisito necesario para poder participar na competición copeira e un recoñecemento á boa xestión do club que o situaba a un paso do semiprofesionalismo. O equipo foi cumplindo con éxito os pasos dese plan trazado polo sector galego. Na tempada 2016-2017 foron finalistas da Copa e campións de Liga, conseguindo o ascenso ao 10º escalón do fútbol inglés, división mínima requerida pola Federación para participar na FA Cup. Las instalaciones en las que juega como local no se ajustan a los cánones exigidos para acceder a la FA Cup. Unas instalaciones que se encuentran a escasos metros del aeropuerto de Heathrow. Cada avión que despega parece recoger los deseos de futbolistas que sueñan con algún día jugar en el mítico Wembley. Para poder participar, ademais de mellorar as instalacións deportivas, o equipo debía clasificarse entre os 6 primeiros da Liga, feito que, por desgraza, non conseguiron nin na tempada 17-18 nin na 18-19. O ano pasado ían na 14ª posición da táboa cando chegou a pandemia, e dende a Federación decidiron cancelar a tempada, como se non se chegase a xogar. Este ano nin sequera deu comezo a competición polo mesmo motivo. Unha mágoa. Confiamos en que a vindeira tempada poidan volver a competir e acadar ese soño de participar nas roldas previas de FA Cup. Cando remate todo isto, sí que molaba facerlle unha viaxe a entrevistar a algún protagonista. Ou ti que pensas, Anxo? Que che parece? Somos literalmente a marca branca da media inglesa, pero o gallá. Sería a primeira vez na historia que un equipo non inglés participa nesta competición, e unha viaxe con subscriptores e subscriptoras a Londres para coñecer por dentro este gran equipo de barrio sería a hostia. E antes de despedirnos, dous datos curiosos. Francis Cajigao, cazatalentos, adestrador e exxogador de equipos como Arsenal e Barça B, foi tamén xogador e adestrador do Deportivo Galicia antes de que o londinense tera o salto ao fútbol profesional. Actualmente, director deportivo da Federación de Fútbol de Chile. Como anécdota, foi peza fundamental nas fichaxes de españois polo Arsenal como Cés Fábregas, Cazorla ou Nacho Monreal. O exxogador do Celta e actual representante de futbolistas Quique de Lucas, alcumado por esta canle como Quique de Locos, ¡De Lucas! ¡Gol! Del Celta del 36, gol de Quique de Locos. pasou polas filas do Deportivo Galicia. Despois de retirarse no 2014, con 39 anos decidiu volver ao fútbol até en 2 ocasións. No 2015 estivo un tempo xogando para o Biggleswade United e 2 anos despois fixo o propio e marchou a divertirse ao oeste de Londres con estes emigrantes galegos. Es un equipo fundado en emigrantes gallegos en este caso, que pues bueno, tiene una historia muy bonita detrás y sobre todo pues, con muchas ganas de, pues su proyecto al final es intentar jugar la FA Cup con un equipo español prácticamente, ¿no? Todo el mundo se conoce desde hace muchos años, muchos han ido al colegio juntos, otras generaciones de otros hijos, o sea, todos se conocen y se nota, se nota. Ellos también al final, segundas y terceras generaciones ya son ingleses también, ¿no? Pero sus raíces son españolas, las sienten así y bueno, el equipo es una familia española prácticamente todos, ¿no? Equipazo.
bueno, ata aquí este vídeo, agardamos que vos gustara. Se foi así o de sempre, deixa un like, activa a campaíña para non perderte ningún dos vídeos que sacamos e suscríbete para apoiar esta canle. Lembrarvos tamén que nas nosas redes sociais tedes un sorteo da camiseta da S de Compostela e a da U de Atios, firmadas por Miki Villar e Antón Copa. Un saúdo e unha aperta. Cracks!